Bueno, eu estou moi agradecido aquí a Manuel Couceiro e Manuel Cabanela. Manuel Barreiro. Manuel Couceiro é veciño de aquí de Laxedo. Moitas gracias por atendernos, sobre todo por a súa señora, que foi moi amable. Ainda vamos pasar despois a ver se acabou coas filloas. Eu dixe que acaba unha. Ainda se mandou o home, E Manuel, que ademais seu pai era pariente, sobrinho do conde. Mira, eu xa comentaba antes aí no cruceiro, de que aquí na vida a casa, de que Manuel Barreiro Cabanelas é un home moi conocido, hai moito escrito dele, hai libros, bibliografías, artículos, pero a min sempre me gusta máis recoller o que a tradición oral de pais a fillos e de veciña a veciña deixaron deste home, home que, se ti vas a bibliografía, é un home un tanto particular, podese dicir que é un home que a pesar de facer fortuna, non era o clásico tipo que ven da América estirado, espijado e que xa non conoce, senón que é un home que parece ser preocupado pola súa aldea e polo seu propio. Eu quería... Era un home moi humilde, só amigo de fazer ben, só lle gustaba fazer ben, ele. Moi boa persona. A veces chamou a atención isto, Manuel, que a veces hai xente que dice vou donar isto, vou fazer isto, pero sempre buscando o retorno de algo. Ele non buscaba nada. Sempre por intereses, non? Ele non facía por interés ningún. Non desgravaba a Hacienda, porque agora o que dona despois a Hacienda fai unha prima daquela, o home daba, sabendo a veces incluso que me li eu, de xente moi humilde, que sabía que non iba a recibir nada a cambio. Ele non facía con interés, con ningún interés. Ele facía por fazer ben a todo Dios. Ele quería axudar a todos. Quería axudar que incluso que os que se casaban unha parexa nova facíalle unha casa. Oín que ademais de facerlle a casa, que eu mirando as casas por aí, que algunhas son destas que hai por esta, que podíamos dicir estamos nunha aldea, que depois o veremos máis adiante, que se pode dicir que é unha aldea do rural que ten unha calle como calquera avenida dunha cidade, andan os coches por todos cun planeamiento. Poucos pueblos hai como este aquí polos arredores, E eu mirando a casa dele, que despois saberemos, había casas das que facía para veciños que eran de máis categoría incluso que a casa do propio home, non? As casas facíanos según as necesidades de cada veciño, porque había, por exemplo, unha persona sola, pois facía unha casa máis pequena, se era los que traballaban terras, pois facíalle falta máis grande, pois facía varias medidas. A parte da casa, eu li que lle daba 6.000 reales a cada un e 1.500 reales por cada fillo. Dernos preguntar a nosa, sabes ti máis que a nosa? Non, eu somente quero se estas cousas que se contan son realidade. Eu tamén o oín así, A parte de que daba a terra, fíjate, cando lía deste home, fijarse que agora se está falando, claro, el marcha daqui nun momento de moita necesidade, ele é dunha familia moi necesitada, non? Entonces, marchou, como marcha moita xente, pero el de alguma maneira dá a entender que estaba preocupado de que esta aldea desaparecera como desapareceron outras que hai aquí ao lado. Que estera, que fose grande todo aquí. E hoxe que a veces dicimos a España vaciada, que non queda xente, este home, ao mellor hasta era un visionario daquela. Sí, e daquela era o pueblo era grande, que daquela pueblo había moitos veciños, chegou a haber máis de 60 veciños aquí. Máis da mitad do pueblo xa non era o pueblo, pero... A parte de arriba xa está todo... Pero agora xa o pueblo quedou sin xente. Sin nada. Si eran uns 50 ou 60, emigrou moita xente, o que máis o que menos buscou a súa vida por fora, foi cambiando todo, non é... Foi todo cambiando. Efectivamente, cando falas neste entorno, a veces son pueblos que quedaron vacíos de xente, tanto aquí, Xesta, Seixido, todos estes sitios, a Gateira, hai moita xente fora, non? Por aquí, por todos os alrededores, o sea, que daquelo, solo se vivía da terra. Al lado do ano 1900 isto quedou casi como un solar, baldío de todo, porque os mozos marcharon todos. Como no 900, antes. 1860 algo, creo que marchou o conde para lá
Cando marchou no 1800, sí. 1860 60 algo, 70, sí, por aí foi. Sí, ele botou 16 anos sin vir a primeira vez. Pois debeu ser no 80 algo, porque a primeira vez que veu foi no 89. 1889, a primeira vez que veu. E botou 16 anos alá. Veu con 32 anos. E cando marchou con 16. E veu con 32. E foi coller o barco a Lisboa. Sí, foi andando daqui hasta Daqui a Lisboa. Lisboa. Iso tamén o li. Andando seca. E cuns poucos aforros que tiña tiña na casa. na casa, sí, sí. 500 pesetas daquela doulle a súa nai. A súa nai que Doulle a súa nai tiña 500 pesetas para ir hasta o Brasil. Sí, e marchouse daqui a agarrar un barco a Lisboa. Hai que ter unha necesidade grande para Era un rapaz de 16 anos que era. Un rapaz. Nese libro que fixeron, incluso pon o barco, o número do barco, que era inglés, que o colleu, Despois xa tuvo fortuna. Parece ser que, bueno, ele estuvo vendendo incluso lotería na calle, o sea, empezou, espero, en unha destas... Ele empezou vendendo loterías e cousas así, empezou a traballar, pero era moi traballador, empezou a vender loterías e daí foi indo para arriba, foi crecendo, ele vendeu, ele por súa conta. Despois meteuse cando foi no xogo do bicho, meteuse nas cousas e foi ganando moito dinheiro. Ele chegou a ser rico, logo chegou a ser rico xa, de 16 anos estaba rico, era rico. Pero veu para aquí, a fortuna entregou na toda, que quedou sin nada. Bueno, tamén parece ser que entregou moito en Brasil. En Brasil tamén, aquela tamén dera moito en Brasil. Dira para o carnaval, para os carnavales e todo, incluso chegou a ter un carnaval el solo, pagar un carnaval. É certo que eu escoitei, pareceme sorprendente, iso que Brasil, Río de Janeiro é conocido polo carnaval, que parece ser que foi obra deste home. Bueno, ele tiña unhas carrozas co seu nombre, non? O chamaban o carro dos fenianos. Iso ia yo ao meu pai moitas veces, o meu pai tamén estuvo lá. O sea, que ele empezou a popularizarlo de alguma maneira. E pagaba el todo, sí. Sí, de que é verdade. E despois o home, bueno, parece ser que as colonias xa non as mirou terminadas, o sea, a idea... Non, o que non... Si, o que non... O que non mirou foi as colonias, non? As colonias sí. O que mirou foi os grupos. Incluso a escuela xa empezou estando ele aquí. Sí, pero non chegaron a funcionar. Non, a escuela, onde dentro da Granja, onde tuvo unha escuela aquí moi importante. As outras dúas aquelas non, aquelas foron terminadas, pero non funcionaron. Era para entregalas ao goberno, para que o goberno tuvera aí as escuelas particulares para rapaces e para rapazas. Pero nunca chegou a funcionar, porque ele, pues... Tuveron terminadas, eu acordo que terminadas. Terminadas de todo, sí. Tiña portas, tiña ventanas, tiña todo. Claro, madeira e iso, pues... Para vivir nelas. É curioso que eu, fíjate, acordo de traer os meus rapaces ás colonias, viñan de campamento coa escuela, e viñan aquí... Mas non fomos. Un par de semanas, ou así. Pero iso foi xa máis tarde. Fomos nós tamén, que era... O estado de ruína que quedou todo eso, que non se pode entrar. Non se pode entrar, fixeron unha porquería aí, aquí o goberno aumentou un piso para arriba, botou puro tella así, que non é cantería, unha porquería que fixeron aí. Non sei cantos millóns gastaron aí, 180 millóns, non sei cantos. Emplearon moito yeso, e a viaxe aquí non... Unha porquería fixeron aí. Os techos caíron todos. Sacaron a pinotea que tiña pura pinotea dentro. A madeira moi boa. A madeira moi buena, tanto nas ventanas como nos pisos e nos fallos. O contratista levou todo. Estará colocada agora nalgúna casa. Sí, o contratista levou todo. E fixese a porquería aí que non se poden ver. E ven, non sei, subutano, se anda aí. É un que ven vender, é o que ven vender. Pois é curioso a vista, a historia do... Foi moi importante a escuela que tuvo aquí, que viña xente de todas partes. Moi bon maestro. Os millores maestros. Os maestros costeaban sempre. Costeaban sempre. De postura, máis alguna cousa máis, non me acordo. Costureira, se día. Sí, así son costura tamén. Eu lía, que seguramente vos conhecedera, unha das rapazas que estudiou aí costura terminou traballando de modista ou de encargado, responsable en Christian Dior e máis no Vaticano. Unha das mulleres que eu li buscando información das rapazas que se E formaron que estudara aí fora a nai de Durán. Pois, Como se chamaba a nai de Durán? De Pepe.
E tamén aprendeu miña nai, aprendeu encarnación, aprendeu nas escuelas, todo. Esta rapaza marchou Chegou á escuela, para Francia, en Francia empezou a traballar porque xa tiña base. Claro, daquela sería o que é unha escuela de... Encarnación. Encarnación. A que foi para Francia primeiro foi Encarnación. Pois sería esa rapaza. Eu a mirei nun documental que lle fixeron unha entrevista e despois dai... A miña nai aprenderon aí na escola de pronto, pero non sei, eu nunca sou en que Encarnación que fora para outra. Foi para Francia. Foi para Francia porque traballaba para unha compañía así. Se non era esa... Puido ser de outro pueblo, porque viñan de moitos pueblos aquí. Viñan desde Ourense, desde Beión, desde todas partes, viñan... A escola funcionaba para toda a comarca. Sí, sí. Quen daba a escola quen quixera. Incluso fora da provincia, non lle digo que viña moito da parte de Ourense. Da parte de Ourense viña moito. E Pontevedra aquí todo arredor foi moi lexos e viña xente. A escola funcionou hasta... A escola funcionou hasta o ano... Meu pai ainda foi moito a esa escola, hasta o 35, creo, 36, ainda funcionou a escola. Funcionaba todo o tempo. Meu pai acabaron todos aí, non acabaron carreira, pero serían como maestros, escribían... Agora vou meter un pouco a man na llaga de que fai uns anos eu tiña entendido de que, bueno, aparte de que xa conocida as obras que fixo tamén fora de Laxedo, fora da Lama e en Pontevedra en particular, que dou moitos cartos para obras sociales, non? Pontevedra, o asilo dos pabellóns na cidade do hospital. Do hospital, dos pabellóns para Donoselo. E o asilo tamén. Porque daquela, según tenía eu, en Pontevedra a sanidade era unha verdadera, bueno, eran outras épocas moi malas. Entón, xa veu con ideas do que había noutros do mundo e dixo, oye, pues Pontevedra ten que ter algo de categoría como que por aí. O curioso é que eu lín de que fai uns anos os vecinos o propuxeron para que lle deran o título de Ciudad de Pontevedra. Pontevedra tiraran hasta que o busto, tiña o busto dele ali de un lado e sacarno. Cando veu o meu tío do Brasil, o meu tío Manuel, que traballaba co conde, veu e fixo por outra vez, pero xa non puxeran, agora xa está posto ali. Xa o tiraran, xa se olvidara que os axudara. Porque ao mellor lle daba vergonza pensar que alguén, de verdade, ao mellor a veces a mentalidade esa de como alguén da aldea vai vir aquí a facer algo importante polos da cidade. Os pallóns que fixera daquela, non sei cantos miles de pesetas, dou moitos miles daquela. Para que quedei, cando vayades ao hospital provincial, veredes a entrar que hai un busto. Sí, está do lado esquerdo. Ese é do conde Cabanel, que daquela lle pega un salto importante no que é a medicina de Pontevedra. E dicía eso, de que parece ser que o rechazaron a candidatura. Estuvo tirado aí, o busto estuvo tirado, hasta que o meu tío dixo fixo por aí. Dixo, este home, todo ben que fixo para o hospital e sacan o busto. Non sei, tiñen un guardado para puxarlo outra vez. É outra cousa, ahora que quería... Foi nos 77, creo que foi. Que che pregunta a ti, Manuel. Vamos a ver. O conde Cabanelas nesta estatua, que ten na man e que ten nos pés? Ten un sacho con bosta. Andaba bostas, excrementos da vaca. Era para dar exemplo aos outros, non? Que había que traballar, que había que facer algo. Importante, un home que veu de América e que se puña de coller bosta. Exactamente. E que ademais non era tacaño, porque podía ser un tipo agarrado que non solta ningún real, o sea, que o tipo daba cartos e ao mesmo tempo... Porque ele xa fixera a granxa aí e xa estaba cheo de frutales. E andaba polos camiños a apañalas os comentos das vacas e levábamos. El mismo ya acaba abonando. O sea, traballaba como un calquera. Como calquera, ele abonaba para todo. Sempre con traxe de pana. Sí, con traxe de pana. Para inverno. De inverno aquí pasaba, xa. Tiña aí a... E viñanlle preguntar moitas veces porque ele axudaba a moita xente pobre. E viñan de outras, o conde, e usted non conoce o conde Cabanelas porque din que ele axuda moita xente. E dicía, non, hoxe non está, non sei onde irá. E preguntáballe el mismo, e ele dicía, era un home que era humilde de todo. Non, hoxe non está, porque cá viña moita xente a pedille, quen sabe de onde era. Que o mirabas pola calle e era un paisano normal e corriente. E dicía, non, hoxe non está, e preguntáballe el mismo.
Pero o que viña a casarse aquí, sí, lle facía sempre o que viña a casa. Esta avenida toda que terminou aquí, quería seguir dereita hasta lá, aí abaixo. toda Sei, dereita. sei onde termina esa pista por aí abaixo. Quería fazer toda dereita, para que non se non lle dou tempo, claro. Cando veu no 36 iba a fazer moito daquela, daquela ainda non era vello, ainda era novo. Unha morte... Sí, da morte. Sí. Este home, a ver, morre xa maior, xa era un home de 80 e algo anos, pero aparece si morto como... No, pero me quedou un infarto por algo aí, así. Pero, Morreu non era novo que morreu de 82 anos. sí, pero ele deixa escrito no testamento ou antes que quería morrer nun asilo que había feito en Río de Janeiro. Morreu ali, sí. Era. Morreu ali. Ele pedía sempre, a mí non me dea extensión especial. Eu son igual que outro todo. Nin quero mellor comida, ni nada, que a mesma comida como eles, como eu. Asilo que sigue funcionando a día de hoxe. Sigue funcionando, sí. O sea que coas rentas que producen o capital que deixou de lá, anca a muller, bueno, a muller non chegou, a muller, a compañera que a deu anos, Era andaluz. deixoulle seca unha cantidad importante de cartos. Ele era moi boa persona. Tamén era moi boa persona, que Ainda sempre dicía aquí que... Ainda lle dicía que lle dera. Dicía, Manuel, deixalle a cada veciño, pode lle deixar 1 millón a cada veciño. O sea, elle deixar, elle deixar. Sí, deixalle 1 millón a cada veciño, despois, así por atrás, decía, non, carto non lle podo deixar moito, porque non se matan uns aos outros. Non se matan uns aos outros. as horas de repartir. Elle deixar propiedades, así, é unha cousa así. Deixoulle moito, sí, miña abuela, que di que era como unha irmán adotada, era prima hermana, eran fillos de hermanos. O sea, o pai de miña abuela... A abuela era prima, Prima dele, sí, pero era... dicía irmán adotada, pero era prima. Vale, Porque era huérfana, morreu o pai e a nai. Vale. Morreu o pai e a nai de rapaciña. Vale, porque eu do que liña que eran 3 hermanos e unha rapaza adotada. Sí. O sea, que esa Era rapaza miña abuela. Era tu abuela. Porque quedou de rapaza, huérfana sin pai e nai. Porque o pai dela era irmán da nai do conte. O pai dela, da miña abuela, Francisca Barro Barreiro. Quedou sin pai, ele tomou mal dela. Incluso buscoulle o casamento e todo como meu abuelo, buscoulle ele. Porque miña abuela, meu abuelo dixe, eu se me deixaras eu casaba con Francisca. Dixo, sí, e miña abuela non quería, porque non estaba enamorada dele, quería outro, e non quería, e sei que choraba, e dixo, non, se non te casas con Moreira, porque era moi traballador, meu abuelo era moi traballador, foi o que lle plantou toda a plantación, plantou todo o meu abuelo, aí na eucaliptos e todo. Había fruta de todo A aí. fruta toda, plantou el todo, meu abuelo. Nós ainda conocemos Sí, íbamos aí á fruta. sí. Sí, porque tamén parece ser que o home tuvo árboles que non eran de aquí, frutales que non eran desta zona, Sí, desde Portugal viñan, que saben que viñan, pero despois en carros. Hasta onde chegaba a carretera, hasta o Verdú. Desde o Verdú aquí non había carretera. Sí. que tamén a Pixuel. Sobre todo madeiras e materiales para traer tamén. Todo, sí, todo en carros. Sí. No había carretera. Temos aquí, Mari, para contar capítulos, É o que os chega. Bueno, pero se pasades ben, continuamos. No, que vamos vir o sábado, O sábado vamos vir. E vamos continuar. Eu estou encantado, de verdad, moi agradecido, porque... No, isto non é por cumplir, pero eu en Laxedo sempre escutei a túa señora, a outra señora que máis para arriba, A miña prima, sí, María Rosa, María Rosa, sempre me atenderon moi amablemente. Elas son rapazas, non saben nada disso. Pero- Quen sabían os nosos pais? O pai dele e o meu pai sabían moito, eles sabían toda a historia. Hasta Eles incluso sabían. me dixeron, me levaron a un sitio onde hai cuarzo, pedras de cuarzo. Cuarzo, sí. Sí. Cuarzo, sí, Cuarzo, no monte, sí. collo, sí. Sí, os collos blancos. Sí, con esta forma pentagonal. Sí, que ten puntas moi afiladas. Sí, que un día teño que... Antes, cando viñan os rapaces do Pontevedra aquí, que viñan aquí As colonias. íbamos ao monte, como levaban, agarraban os cuartos moito e lle gustaban. Nós chamámoslle pirámides. Sí. Parecía unha pirámide. Encantaba, non lle tomamos tino esas cousas, pero eles aproveitaban, levaban todo eso. Cambiábamos por tebeos, porque nós aquí un tebeo non o víamos. Dábamos Entonces pan. víanos 2 ou 3 veces, pues, nos traíamos
yeso. E toma cuartos e a mí dame... Preferíamos un cambio. Eles que dábanos pan de trigo e non dábamos pan de millo. Daquela pan de millo aquí, trigo, quen comía pan de trigo, só cando íbamos e isto, comíase moi ben. Comíamos tamén, nas casas non se Era comía. desayuno, comida ao mediodía, Merenda e cena. hasta coa redeza. E estudiados. No, Eso non era, eso era de verano. Viña un mestre deste verano, de sí. frente de juventudes, Porque así xa un se pouco. acabara a escuela. Facíanos cantar o hino nacional, a mañán subir a bandeira, a noite deixalo, Facendo e paca. facíanos facer gimnasias. Acordache? Sí, Mandábanos sí. poñer en fila, Pero só eran en verano, eran 20 días de rapazas e 20 días os rapaces. Viñan de Pontevedra, das escuelas de Pontevedra, mas daqui do Covelo todos. Eu non conocín un cristiano. Ten vindo varios que estuveron aquí. Ten vindo aquí. E xo me íbamos para lá porque eran 4 comidas garantidas. Sí, Que comíamos, que ben se comía época mala, de despois de acabarse a Era guerra, un- cousa, non? E depois chegaron ali, non máis entrar ali, viña un olor tan bonito, entre os árboles, os frutales e a comida, que cousa bonita que ben daquela. Temos ese recuerdo de rapaces. Ya había un señor que tiña todo moi Moi ben, limpios, ben. moi arreglado, todo, uns jardines preciosos, aquilo estaba... E agora, da obra do Cabanelas, toda esa obra quedou estragada. Parece ser que en Brasil a conserva. O asilo, eso sigue funcionando. Pillan os levaron os cartos que deixou todos, comeron os cartos, o goberno comeu os cartos. E entregara daquela entrada toda a República. non, a República non foi, a República xa estaba fora. Fora a inspección de primeira enseñanza. Sí. Inspección de primeira enseñanza para que se ia á escuela. Pero comeron os cartos, e despois empezaron a mandar as colonias así, colonias escolares, Río Cabanelas, Sí, había 20 unhas días por letras, rapaces, mirábanse sin desde escuela. Mirábamos unha letra grande roja. Sin escuela, sí. Esa é unha cousa moi Colonias escolares. Nosos pais si foron ás escuelas. E saíron varios maestros daqui, moitos importantes. E máis que maestros. Moitas gracias. Meu pai no Un bono, dos xeixitos pobre, que sí. chama Hasaya chegou a traballar na Hacienda, foi director da Hacienda. O sea, que ademais a formación era boa, non era unha escuela destas de... Moi preparados. E tiña unha tamén de canteiros, non? Tiña unha escuela Tiña escuela de canteiros e de canteiros e de... O pai de Cabanelas foi de canteiro. Non sei. O pai dele. Non, o pai del traballaba en ferrocarriles en Portugal. Pero Era canteiro tamén, así. Era canteiro. Era canteiro, pero traballaba en ferrocarriles en Portugal toda a vida. morreu novo tamén. Morreu novo, sí, tamén. Sí, morreu máis novo. Pois el cando marchou para o Brasil, o pai xa Veo morreu. enfermo pa aquí xa, cando veo... Sí, porque comentan que este rapaz, sendo moi neno, tiña que ir a Puente Caldelas unha vez a semana a farmacia a traerlle medicamentos ao pai. Eso o comentou el nas súas memorias. Non sabemos cando morreu, pero morreu novo o pai. Home, o rapaz tiña 14, 15 anos cando morreu, pensando que daquela aos 20 anos casaban os mozos, o mellor era un home de 40 anos. Sí, ele era un home moi preparado. Era unha persona moi, non sei, para ser un rapaz, un home era moi exultado. Por eso ele fixo fortuna. De hecho, aquí perdeu, deixou todo, marchou para a Sinada, e volveu outra vez, volveu a crecer, volveu a ser rico outra vez. E volveu a entregar no Brasil casi todo, entregou moitas. Tiña unha avenida co mesmo nombre deste, Sí. o nombre de ela, en Río de Janeiro. Sí, parece ser que ali hai unha calle Non, agora xa non hai. que todos os propiedades que habían lá de outro, todo era dele. Todo era dele. O sea, os edificios todos a rentar, que era co que se pagaba o asilo, 2 asilos me dixeron que chegou a ver para a xente máis necesitada da lá de Río de Janeiro. Despois foi aquí un tío meu, foi alá, para ver se recuperaban algo ou eso. Pero houve 10 anos de cuestión co Estado, pero non se recuperou nada. Viña algo porque vendían algunha casa, iban vendendo porque pasaba o ferrocarril por un lado, así cousas así, pero xa non se recuperou nada. Sí, porque a maior parte tamén entregar a... Entregou tamén, ele tamén entregou alá. O asilo máis ao Estado, entregou tamén, non é... Era unha persona que daba para todo Dios. Cando viñera aquí, cando foi da guerra que veu aquí, pois doulle 300.000 pesetas por dos bandos, por republicanos e por outros, para dereitas igual. Porque os deixaron marchar outra vez.
Sí. Porque ele chegou e xa marchou. No mesmo día chegou a Pontevedra e xa non veu para arriba, siquera. O mesmo día. Tuvo que marchar pies en polvorosa Non lle e digo que- comprando casi o pasaje para que o deixaran salir. Iba ao pueblo, fora ao pueblo de aquí do Coelho no coche, chamaban o coche de Florencio. E foran o pueblo, casi o pueblo inteiro. Unha persona de cada casa, acordo, miña nai contaba a mí sempre, iba ela e a miña abuela. E dixechábamos era ali en Calisto, creo que era en Calisto, onde iba a ser a comida. E dixo, miña nai, tiñamos, non sei, 5 ou 6 pratos para cada comensal. Dixo, ai, que ben íamos comer hoxe. Pero a comida se non chegou a fazer, porque chegou el, e había tiros xa había nas ventanas puñan colchóns, xa había moitos tiros no Pontevedra. O sea que os veciños de Laxedo Sí. presenciaron en primeira línea Sí. como foi Como empezou, empezaron os tiros. como foi o golpe en Sí, como Pontevedra, empezou na cidade. a guerra, sí. Dixo el, no, vos non sabedes o que é unha revolución, mellor idevos para arriba, idevos marchados, que xa non imos comer. Ele escapou para Portugal xa, miña nai e toda esa xente, todo viñanos para arriba, viñanos camiñando máis de 1 kilómetro ou 2, a agarrar a línea, se escapara dali de Pontevedra, viñera para cá para arriba. O sea que a línea tamén largou Sí, la rosa, tuveron que vir a agarrar acá arriba. Sí, porque sei que estaba xa a cousa moi fea. O sea, un día para recordar toda a vida. Sí, a miña nai contaba sempre, a miña nai daquela me que dixo que tiña 14 anos. Creo que tiña 14 anos, era unha rapaza ainda. Sí. Contaba sempre eso, miña nai, meu pai xa non veu o conde, dixo, meu pai só veu cando tiña 8 anos, no ano que foi no 28, porque naceu no 20, e no 28 tiña 8 anos, e dixo, eu non vi máis o conde, nunca o vi máis. Desde o 28. Foi a última vez que veu. Sí, foi a... Veu 28, despois non veu hasta o 36. Foi o día que marchou, se non veu aquí. E a miña nai veu aquel día, dixo, ela veu aquel día que... Bueno, Manuel, non conocían. quedamos o sábado entón. Saludámonos, eu o sábado teño que volver. Eu sábado a tarde non che estou, Bueno, pois entonces... Estou invitado para aí para unha comida. Bien. Outro Iso é día. importante. No, pero o sábado vou vir porque quedei con túa prima, con Ana Rosa. Vou mirar se collo tamén a Iñaki por aquí, porque sei que miro que é un rapaz bastante comprometido. É moi inteligente, Iñaki, sí. Quería tamén falar co ele para facer isto. Iñaki tamén sabe, bueno, do cousa do conde non creo que sapa nada, pero sabe moitas cousas, Iñaki é moi inteligente. Vale. É a miña prima que lle vai dicir, a miña prima é... Vamos ir ás colonias. É unha rapaza. Vamos ir ás colonias, vamos ir á casa do conde. Vamos a contar que aí arriba... E era a casa dos meus pais. Doulle a ele a meus pais. Sí. A casa dele. Doulle ao pai dele. Ele vivía aquí. E pasoulle o capital todo a meus pais. Vale. E pois ele foi vivir arriba. É porque me chama a atención da jarita que hai ali arriba. Os peldaños. Era un mirador que tiña aí. Si, parece que aí viña un vigilante cando ele estaba aquí. No, vigilantes non, eran sobriños e o hermano. Pero que facía a función? Para que ele dormira, porque xa tiña cartas anónimas daquelas. O sea, que estaba como medio amenazado. Si, xa andaba... Ele non dormía tranquilos, non era así. Si, si. E na habitación onde ele dormía, porque a casa eran todas de madeira, non? Si. O que falaba Manolo antes, que era a madeira chamase Pinotea, que era dura a eternidade. Incluso a porta por abaixo soltaba un pedazo así, para cando viña, o correo viña por antas, e cíanlo por debaixo para que ele collera. Estaba meu pai e meu abuelo, e como le chamaban? O José, o fillo, o home de tía Felisa. Facíanlle guardia. Facíanlle guardia. Na porta de entrada agora non foi modificado, non? Pero máis a que ten por outro lado. Debaixo da porta no centro había uns taladros na pedra así, porque as escopetas santas eran dun caño. E desde aí tamén defendían porque non entraran por abaixo. O sea, que era como se fora matacáns nas fortalezas. O sea, que había unhas troneras para... É unha tronera, sí, sí. O sea, que os vigilantes que tiña aí, neste caso, os familiares, estaban armados. Estaban armados. Claro, é que hai que pensar. Tiña que facer guarda un por alá, outro por aquí, outro estaba arriba de vixía arriba. Normal, era multimillonario. A meu pai quería moito, sempre lle quixo ben. Dicía, Manuel, hai que pintar a casa por fora, porque antes daban o blanco por afora, non? Pero claro, a cada ano, porque aglobaba todo. E dicía, facíallo así, xa, sin rechistar, non?
Dicía meu pai, a mellor eu daba o blanco con 6 reales, compraba o cal para lle dar, e a él daballe 1000 pesetas despois. Valía a pena pintada. Cuidado, mi pesetas daquela era unha... Sí. Era máis do que ganaba un home ao mes. E por dolle o capital. Deixoulle a casa, Pasollo en deixoulle as venta mellores todo. fincas, deixoulles ao pai dele, que as mellores fincas. Todas estas fincas Todas grandes que hai por por aí, aquí. ten unhas fincas preciosas, todas arredar a casa, grandísimas. Eu fui a que heredei. Pois debe ser tamén o primeiro sobrinho que se casou. O sea, que non existía casa, Era unha propiedade, así. O sea, que aquí no pueblo casi todos teñen algunha relación directa ou indirecta co campo. Algo teñen